coas políticas desmovilizadoras coas que levamos anos convivindo, é moi complicado que a xente empece a participar, porque mesmo en Ourense en Común, que é aberto, totalmente democrático, con asambleas abertas, non chegou aquí toda a cidadanía de golpe, en masa, a participar. Non, e tendo toda a posibilidade de participar e de opinar en calquera das decisións de Ourense en Común. Non pasou. O que temos que empezar a facer, dende o Concello, que xa estás nunha posición de, polo menos, de altofalante para que te escoite todo o mundo, pois empezar a facer unha pedagoxía de participación. Hai unha das propostas que creo que vai a irse, se todo vai ben no programa, que traballar nas escolas e traballar cos nenos e coa xuventude en este tipo de pedagoxía de participación, crear parlamentos infantís, por exemplo, para que se cree, porque cando non estamos acostumados a debatir, cando non estamos acostumados a opinar, somos máis fáciles de manipular.